Eu son o Mago Teto e hoxe vamos facer unha maxia moi especial para que suceda onde te atopes agora mesmo. Vamos mezclar a maxia das nosas letras ca maxia dos números. Para iso, o primeiro que che vou facer é que penses un número, o que ti queiras do 1 ao 9. Está? Moi ben, vamos complicar isto. Gustaríame que ese número que estás pensando que o multipliques por 2. Se eres moi pequeniño ou moi pequeniña, pide axuda aos teus proxenitores. Está? Pois agora, ese novo número, vamos de sumar 10. Está? Moi ben, vexo que eres un especialista en matemáticas. Pois ainda vamos complicar máis a historia. Ese novo número, agora, vámoslo dividir entre 2. E para terminar, o novo número, vamos de quitar o número que pensaches ao principio. Xa tes un novo número, pois ese vai ser o número máxico de cada un de nós. Cada un terá un número distinto. Ese número vámoslo asociar, pois, con un libro. Aquí teño portadas de obras moi importantes da literatura galega que vamos, por así decilo, mezclar e barallar. E como vamos asociar cada número con un libro? Pois moi fácil, moi doado. Se estás pensando no número 1, terás que pensar no libro O porco de pé de Vicente Guisco, As aventuras de Don Celidonio. Se pola contra estás pensando no número 2, terás que pensar A lingua das bolboretas, de Manuel Guivas. Se estás pensando no número 3, Os soños na gaiola, de Manuel María, poesía feita para e polos nenos. Se é o número 4, terás que pensar Sempre en Galiza, de Castelao. Se pola contra estás pensando no número 5, terás que pensar en Follas Novas, de Rosalía de Castro. Se estás pensando no número 6, Alrededor de sí, de Otero Pedrallo. O 7, é turno para Esmorga, de Eduardo Blanco Amor. No número 8, A Galiña Azul, de Carlos Casares, onde nos mostra que todos somos iguais ou todos somos distintos. E finalmente, se estás pensando no número 9, terás que pensar en Memorias dun neno labrego, de Xosé Neira Vilas, a primeira obra literaria que me emocionou. Vamos alá, vamos que pasar, por si acaso. Número 1, O porco de pé. Número 2, A lingua das bolboretas. Número 3, Os soños na gaiola. Número 4, Sempre en Galiza. Número 5, Follas Novas. Número 6, Alrededor de sí. 7, A Esmorga. 8, A Galiña Azul. E 9, Memorias dun neno labrego. Vamos remexer un pouquiño máis os libros e agora vámonos colocar aquí. Por que se quedan pegados? Porque teñen un imán. E están 9 libros, 9 pensamentos. Agora, gustaríame que estendas o dedo índice e o coloques sobre o libro que estás pensando. Non nos movas nos próximos 5 séculos. E vou intentar adivinar qual é o libro no que está o teu dedo. Déxame que me concentre. Creo que naide ten o dedo encima dos soños na gaiola. Quitámolo. E tamén naido ten encima de O porco do pé. É difícil. Vou malguisgar, quitamos este. E incluso este. Acercade máis o dedo para que capte ben as ondas. Ah, mira, agora é moi fácil. Agora vexo que naide ten o dedo encima dos libros que foron recentemente levado ao cine, como é A lingua das bolboretas e A esmorga. Quedan 3. Quitamos Sempre en Galiza e quitamos A Galiña Azul. Está claro que o voso dedo está sobre Follas Novas, del Rosalía de Castro. E por iso gustaríame facer esta maxia dedicada á poetisa galega.
Como non podía ser outra cousa, este xogo foi grabado na Casa Museo de Rosalía de Castro en Padrón. Disfrutade dela.